Pois imos falar de fútbol con mayúsculas nos vindeiros minutos aquí na terraza de Radio Culleredo. Todo fútbol nos próximos momentos, porque temos que analizar como queda o final da Liga, a lo menos na primeira división, na Liga EA Sports, porque na Liga de Segunda, na Hypermotion, onde milita o Deportivo, aínda queda unha xornada que esta vindeira fin de semana vai enfrontar Riazor para despedir a campaña ao Depor frente a un dos aspirantes o ascenso. O Elche, o Real Madrid, despedía como subcampeón de Liga a tempada esta fin de semana logo de gañarlle 2-0 a Real Sociedade. Fernando Blanco, o presidente de honra e ex-presidente da Escola Galega de Adestadores de Fútbol, como sempre, todos os luns comenta aquí en Radio Culleredo pois como lles foi aos nosos equipos, e hoxe non vai ser unha excepción. Que tal, Fernando? Moi bons días. Hola, bom día, que tal? Bueno, chegamos ao final, vamos chegando ao final. O Madrid xa su campeón e agora lle espera o Mundial de Clubes. O Depor, terceira derrota consecutiva. Fin de semana intensa, desos fin de semana, sobre todo na primeira, con emoción ata o final, non? Sí, penso que sí. Bueno, está xa, como ti ben decías, finalizada a primeira con o Barça xa campeón, que habíamos falado a semana pasada. En esta última xornada, pues bueno, un partido, como ti ben decías, de emocións, creo que con moitas mágoas. Aí veíamos chorando medio Bernabéu pola despedida de Modri, a despedida de Ancelotti, xa en tercer lugar a de Lucas Vázquez, pero bueno, parece que se quedou aí a medias, que lle queren facer outra despedida porque non ten todavía moi decidido a súa salida do Madrid, sino que parece que lle ofreceron outro ano máis, pero polo que comentan, ainda que non oficial, parece que Lucas renunciou porque dice que non se encontra ahora no mellor momento para competir no Madrid a un nivel alto, entonces que prefere pensalo, pero que tamén recibirá o seu reconocimento e despedida. A verdade é que foi unha xornada moi emotiva, moi ben montada polo Real Madrid, como acostuma a facer estes actos. A verdade é que foi a cousa espectacular, ¿no? O que sí me chamou a atención dentro de todos os actos é que incluso se permitise parar o partido para que lle fixeran o pasillo a Luka Modric. Estuvo parado o partido 10 ou 12 minutos, e como todo era unha festa, me sorprendeu moito que cando foi o tempo de desconto, pois solamente descontou un minuto, o sea, que a veces, pues bueno, é como ten que ser, ¿no? Ayer, por exemplo, que logo falaremos co tema do Depor, cando non se estaban xogando nada, non ven a conto descontar 5 minutos, que a veces tens que darte conta de como está o partido, ¿no? Pero bueno, a verdade é que, falando do Madrid, pues bueno, foi todo moi especial, e agora, pues bueno, se queda preparar o Mundialito de Clubs e a presentación do novo adestrador, que creo que hoxe ás 11 da mañá, o sea que nun ratiño xa estarán aí presentando. Fernando, precisamente temos que falar do futuro do Madrid. Se prevé, se está vendo, non? Un cambio xeracional, se fala de un ex do Depor, da canteira do Depor, Álvaro Carreras, agora no Benfica. Como ves o Madrid? Ficharon a non sei como se pronuncia, Huijsen, este é o novo xogador, sí, que xa é internacional con España. Vai ser un equipo moi novo, pero parece que moi prometedor, non? Sí, bueno, a verdade é que ten que ir renovando moita parte da plantilla, porque ten xente veterana, e a pesar de que vai seguir xogando, como é o caso de Modri, porque quere chegar tamén a xogar o Mundial con Croacia, entonces, pues bueno, pero sí que hai xente que ten que ir renovando. Quizá o tema da portería o ten ben coberto, pero todos vimos este ano, e falamos aquí todos os rusos en Radio Culleredo, que a raíz da lesión de Carvajal, pues bueno, que o equipo en defensa baixou moitísimo, entonces ten que mirar tamén de reforzar a defensa, porque Lucas Vázquez non era lateral, o adaptaron aí, fixo o mellor que pudo, pero, sin embargo, pues bueno, sabemos que está botando as redes sobre Carreras, estará mirando outra serie de xogadores, e arriba, pues bueno, si ten
a Vinicius e Mbappé, pois máis ou menos tampouco ten problema, pero sí que ten que reforzar o medio campo e ao mellor pois buscar algún recambio para arriba, porque estuvo moitos partidos Ancelotti botando o mando, digamos, Madrid B, subindo chavales do Castilla, e o Madrid non pode estar competindo así, ten que ter un equipo forte para poder competir tanto na Liga como na Champions. Entón, sí que, aparte deses dos que ti mencionaxe, terá que facer máis fichajes. Para que o Madrid o ten moito máis doado, no sentido que paga as cláusulas e, bueno, se o xogador está de acordo, e a maioría deles o están, porque quen non quere ir ao Madrid, pois o ten máis fácil para pagar a cláusula e elevalo, pero seguro que hasta que empeza a temporada, eu penso que mínimo 4 ou 5 xogadores vai a firmar seguro. E decías ti que sobre todo no mediocampo, porque despois de que se marche Modric, marchou tamén Kroos a tempada pasada, parece que non hai recambio aí, e aí é quizáis a sala de máquinas, como a mí me gusta decir, o Ceballos parece que non acaba de ser do agrado dos adestadores e tampouco acaba de despuntar, non? Sí, falábamos de esa zona precisamente porque eso, xa o ve todo o mundo, no sentido de que Ceballos non dá o perfil para, todavía igual lle falta romper un pouquiño para dar o nivel para o Madrid. Estuveron acusando durante toda a temporada a baixa de Kroos, que había que buscar o xogador para suplir a Kroos. Eso non é moi doado, o tema de coller un xogador dese nivel, moi difícil para quitarlle un club importante que son os que están nos mellores de Europa. Entonces non o deron atopado, tiraron con Modric xa últimamente non estaba tampouco para 90 minutos, xa veíamos que estaba saindo os últimos 20 na maioría dos partidos. Entonces penso que aí terá que agora aproveitar e facerse con dous xogadores de nivel, un para tema de Modric e outro de Kroos, que non foi capaz de encontralo o que foi a temporada esta para tratar de suplilo, e se notou a ausencia durante toda a temporada. Entonces ten que aproveitar ahora para reforzar o equipo e mirar de plantar cara para a próxima temporada, polo menos ser campeón de Liga ou buscar Europa. O Madrid non pode andar con medianías. Crees que ten posibilidades no Mundial de Clubes? Sí, porque, bueno, ainda que digamos que é un mundialito menor, pero se ve que os premios son importantes, a maioría dos xogadores prácticamente quedan sin vacacións, se vai a trastocar toda a pretemporada, porque casi se ten ali un mes a todos os xogadores, pero, bueno, se ve que, como digo, o tema económico, máis que pola repercusión de quedar, pois é importante, non? Entonces, tes que ir, pero, bueno, eso ao final moitas veces se acaba pasando factura, porque ten descanso os xogadores, son xogadores que ao nivel do ano xogan a cerca de 60 partidos, e iso ahora é un desgaste tremendo, ¿no? Que a veces é innecesario, porque, bueno, pero a UEFA e a FIFA son os que mandan e te mandan ir a xogar e tes que ir, pero seguramente que moitos xa estaban pensando nas vacacións. Prova delos son estes cambios, que Ancelotti xa non vai, presentan a Xabi Alonso, outros queren continuar porque depois se van de vacacións e queren xogar o Mundialito, outros renuncian a él, o sea, hai unha serie de cambios, pero bueno, que xa digo, máis que nada é un torneo para min, desde logo, é un torneo menor, ¿no? Bueno, pues a ver como se desempeña o Madrid, que xunto co Atlético de Madrid vai representar a Liga Española, e veremos un pouco como termina a cousa. O Deportivo, a outra cara da moeda esta fin de semana, onde perdía a terceira derrota consecutiva. Falan algúns medios de un Deportivo vacacional. A mí me parece que se poden sacar algunhas conclusións. Ti, cales sacache, Fernando? Bueno, penso que xa falamos aquí fai xornadas de que
o Dépor unha vez salvada a categoría, xa dixemos que era o peor que lle podía pasar por estar en terra de ninguén, que nin podía ir para arriba nin para baixo. Entonces, pues bueno, hubo unha baixada de brazos tremenda, a xente xa está pensando nas vacacións, eu me aventurei e vaticinei que o Dépor non gañaba máis partido. Ojalá me equivoque e sea capaz de ganar ao Elche, cousa que eu desde logo non a creo, porque son equipos que se están a xogar moito, como era onte o Zaragoza, sin apenas facer nada, porque houve que meter o gol en propia meta, pero que se están xogando o descenso, e no caso de Elche, pois o ascender a primeira. Entonces, pois bueno, a Óscar non lle queda outra que ir metendo xogadores como onte o Juvenil Guerrero, e darlle minutos a Diego, e darlle minutos aos xogadores do filial para que se vayan facendo, igual que Kevin. Entonces, pues bueno, é moi difícil competir así e ao mesmo tempo gañar partidos sin xogarte nada, ¿no? Porque a xente, pues bueno, xa é reacia tamén a meter o pé, va aos divididos, dice a ver se me va a fastidiar as vacacións, non me estou xogando nada. E moita xente, pois bueno, está preocupada tamén por saber o seu futuro. Sabe que hai 30 xogadores na plantilla con contrato en vigor, e que desos 30, pois a mellor teñen que dar a baixa a 10, independentemente dos que finalicen, ¿no? Pero que hai cousas que ao final pois non acabas de entender moi ben. O sea, Cristian Herrera, que lle dan o premio da continuidade por o tema de objetivos, e onte non xoga nada. Outros xogadores que ao mellor tiñan que xogar, pois tampouco salen, o sea que é un pouco complicado. Están desexando todos que isto acabe dunha vez, que cada un, pois bueno, que colla as vacacións. Vamos a estar pendientes hoxe de si Santidenia na lista de sub-21 do europeo vai llevar a Jeremiah ou non. A maioría, como digo, pois bueno, esperando xa terán os billetes para que en canto finalice o partido do domingo co Elche, pois coller a maleta e marchar de vacacións. Antes falabas de entradas no equipo. A mí me gustou moito non o vir a xogar Adrián Guerrero, me gustou moito, me pareceu que tiña moito desparpajo, e me está gustando moito un xogador no que eu tiña moitas esperanzas e me está dando a razón a continuidade, que é Charlie Patiño, que aínda que onte tivo a mala fortuna de ser o autor do autogol, porque lle rebota un balón que viña prolongado dun saque de esquina que toca primeiro, tras o saque de esquina o toca neste caso Diego Gómez. Charlie pues acaba metendo o seu gol en propia porta, pero o partido do inglés a mí me pareceu bo, un home que é titular en todas as categorías inferiores da selección inglesa, e tamén capitán desas seleccións. Tarde ou temprano tiña que ir despuntando, ata agora non tivera oportunidade. A mí me parece que vai para adiante. A ti que te pareceu? Sí, a verdade é que, bueno, non defraudou, non? Así que falamos en máis ocasións de o tema de como non xogaba. Primeiro falaban de o idioma, despois de que podía ser o tema de que non encontraba piso. Había un pouco xa de broma con eso, non? De como lle podía ir. Onte incluso se atreveu, que é a primeira vez co escoito falar, que sí. Falou algo en español na roda de prensa, saleu a falar despois do partido, e a verdade é que non o fixo tan mal, non? Tuvo a mala sorte de que, como ti decías, meter o gol en propia meta, pero sí que é verdade que bueno, non é o mismo tampouco xogar contra un equipo que vai aí colista, a pesar de que xogaba moito, e que ti non te xogas nada, que era o caso de que lle pasaba ao Dépor, entón che dá certa tranquilidade, porque igual o que a él o pon mal, nervioso, e non dá o xogo que el ten, e ao mellor a alta competición. Hai moitos xogadores que incluso adestran moi ben na Ciudad Deportiva, pero a hora de xogar pois se poñen nerviosos, e pode ser que sea este o caso de Patiño, porque non é normal que xoguen todas as categorías inferiores, que sexa o capitán e
que aquí que veña Imanol non o poña, que veña Óscar que non o poña, algo ten que ter, porque os entrenadores de logo non somos tontos, no sentido de tirar pedras contra o propio teñado. Se ele está ben e físicamente está fenomenal, pois o que tens que facer é poñelo e xogar. O que pasa que lleve un pouco tarde. Vamos a ver si continúa. Onte lle falaban de unha posible salida ou unha cesión. Vamos a ver como se reforza o equipo e ver si ten posibilidades para xogar o ano que ven, ¿no? Vamos a ver que xogadores quedan, que se van, pero ahora mismo en esta plantilla do Depor tampouco é moi difícil xogar, ¿no? Si que hai uns fijos como son Villares, Soriano e Jurado, pero despois o resto, Patiño pode ser un deles perfectamente. Bueno, a ver que queda cousa. Eu decía que me gustou Patiño, me gustou tamén Adrián Guerrero, era o seu primeiro partido. Me gusta cada vez máis Diego Gómez, pero logo hai que ver si vai servir ese perfil de xogadores para ese equipo que en principio parece o Depor ten pensado armar para a temporada que ven, para xa si en principio asaltar ese ascenso a primeira, ou realmente ten que facer outro tipo de apostas. Aí se vai ver se realmente hai que apostar pola canteira, se hai que ir a un modelo híbrido ou de canteira nada, non? Bueno, eu penso para min, a miña modesta opinión é que estes xogadores ahora mismo, me refero aos que van subindo do Fabril, o Fabril vexo moitos partidos en Abegondo, non están todavía para dar ese nivel de xogar no primer equipo, ¿no? Porque pretenden facer un pouco o que está a facer o Celta e para eso, pues bueno, hai que arriscar e darlle moitos partidos e darlle continuidade aos xogadores, que cousa que non se fai, salen minutos puntuais, o marcador vai moi favorable e agora cando non te está xogando nada, e ao mellor pues, había que poñelos cando si te está xogando e ver como responden cando estás xogándote a clasificación e non descender, ¿no? Entonces, o equipo económicamente, sobre todo si se confirma o fichaje de Jeremai, o traspaso, vai a ser un dos equipos con máis presupuesto da segunda. Entonces aí o tema está en acertar con o que vas a traer. Se ha visto que ahora mismo, nin Yenru, nin o tema de Zaka, nin Tosi, o sea, hubo unha serie de xogadores que viñeron con o tema de reforzar o equipo en inverno, ningún foi titular, entonces, si tes o diñeiro e non o gastas como é normal e corresponde para que ti fagas 3 fichajes que sean mellor co que tes, pois, entonces xa paga e vámonos. Entonces aí que cando poden ter cabida os xogadores da canteira. Si o tema de a canteira, como están traballando en Abegondo, é como dicen, de preparar o equipo para ascender a primeira en 4 anos, pois sí que eu confiaría en tanto en Diego, como Guerrero, como Kevin, porque Mardones, porque son xogadores que sí, que efectivamente en 2 ou 3 anos poden dar ese salto de calidad e competir cos mellores, pero ahora mismo outra cosa é que diga, bueno, pues vamos a se marca un plazo de 4, pero igual se podemos ascender para o ano que ven moito mellor. Entonces, todo depende de como planifiquen a temporada e ver un pouco a xente que van a traer, porque xa viron que con esta plantilla non chegamos nin a mitad da tabla. A dúbida está, Fernando, en quen está ao fronte do equipo, porque se falaba moito de os números que efectivamente ata hai 3 xornadas eran de playoff, si tivera collido o equipo dende o principio Óscar Gil Sanz, pero é certo que tamén, e un pouco polo que dis, os deportivos xa non se xogaban nada nas últimas partidos, e se notou moito, 3 derrotas consecutivas. Eso pode ir en contra, se é que xa había, que para min xa había como unha especie de da dirección deportiva non moita confianza ou intención de buscar outro adestador, e prova delo é que se fala moito de Luis Carrión, non, entre outros. Ti crees que vai haber cambio no mando no banquillo do D porque vai haber un novo adestador?
Sí, eu penso que sí, que por lo que están tanteando e falando as entrevistas, xa falaron tamén con o entrenador ou adestrador do Mirandés, estaban pendientes de que igual podía ascender a primeira, agora se lle complicou xa un pouco máis, ¿no? Está aí metido no playoff, pero bueno, de momento non tengo ascenso directo, vamos a esperar esta última xornada, pero que é certo que están falando con varios adestradores, entonces, pues bueno, eu si teño que apostar, diría que vai haber cambio de adestrador no Depor para o ano que ven, ¿no? Entonces, bueno, igual o adestrador non é moi partidario da canteira, os adestradores vivemos dos resultados, e se exixen ascender a primeira xa o ano que ven, pois igual os vai metendo con cuentagotas, o van surgindo, e sí que ao mellor que sean moi diferentes e que sean mellores que o que hai, ¿no? Porque igual que saliron Mella e Yeremai, pode salir perfectamente Guerrero. Non me disgustou a min onte o xogador. Eu vexo ahora mismo máis capacidade, a pesar de xogar pouco, pero polo que lle vin tamén no Fabril que Diego Gómez, por exemplo. Lle vexo que ten máis posibilidades para meterse no 11. Entonces, todo depende un pouco das directrices que marque Fernando Soriano e o Consejo para o ano que ven, porque xa digo, con este equipo ahora sí que é verdade que porque queda un partido solo, pero que se pode dar a circunstancia de que incluso o Zaragoza, que estábamos ayer para salvalo, si gaña o próximo partido e o Depor perde, pues o vai a superar na clasificación, o sea que o Depor pegou un baixón tremendo, e o que decía, si ti perdes 3 partidos máis o próximo co Elche, que é moi probable que se sean 4, eso lóxicamente tamén repercute no adestrador, ¿no? Todos queremos gañar, e se ti as últimas xornadas perdes, pois eso sempre conta, porque a xente o que se acorda sempre normalmente é do último, non se acorda de todas as vitorias que conseguiu fora Óscar Gilsán e os puntos que conseguiu e a salvación, pero pero perdeu os 4 últimos partidos, non foi capaz de gañar, nin con os chavales. Entón, bueno, eso sempre se queda aí como unha mochila que non é nada bon para él, non? Bueno, pues saben que queda cousa. O iremos sabendo, e aínda antes de que remate a tempada con Fernando Blanco, aínda seguiremos falando antes de que remate a tempada do programa, que dentro dunhas semanas xa pois pararemos para darlle o merecido descanso a Fernando, pero bueno, aínda nos queda pois o final da Liga, ese Mundial de Clubes, bueno, pois algo máis de fútbol. Fernando, a vos que vos gusta o fútbol, que estades todo o día pois respirando o fútbol, nas vacacións pensades no fútbol ou desconectades? Eu penso no fútbol dos 12 meses do ano. Cando acaba a competición, sempre, ahora como diste, pois bueno, sempre hai o mundialito, outras veces hai outras competicións, e se non, pois xa estás pensando, vendo a prensa e as noticias para ver se xa hai algún fichaxe. A mí xa hai xente pola calle me para, sabes de algún fichaxe, Fernando, ti que estás enterado, sabes de algo? A xente está preocupada. Entonces, si que non é con a intensidade de ahora mismo, sempre procuras desconectar algo en vacacións e todo pola familia, non tes tampouco así partidos, nin tes que ir a campos porque está prácticamente a competición parada, pero sí que xa hai que ter en conta que os xogadores marcharán de vacacións despois do partido co Elche, pero que o día 5 de julio xa teñen que estar aí outra vez en Abegondo adestrando, xa que prácticamente tes aí un mes para desconectar e comer as sardiñas de San Xoán e outra vez ao lío, o sea que pouco paro, ¿no? O sea que tes que estar sempre aí pendiente, un pouco das baixas e altas, que é o traballo que vai ter Fernando Soriano ahora, e logo, pues bueno, valorar aquí en Radio Culleredo cando me preguntes se estou de acordo con este fichaxe, que me parece, se pode dar un nivel, eu penso que
do Fabril tampouco poden pasar todos, si van metendo así, igual que cando foi Mella e Barcia, van subindo outros 3 ahora, contando, por exemplo, con Diego Guerrero e Kevin, pois bueno, xa o fruto da Abegondo se vai vendo, que non podes ni pretender, que eu a veces discuto con moita xente, aficionados, ou tertulias tamén radiofónicas, que non podes ahora pretender da noite a mañán facer un equipo como o Atleti Bilbao ou a Real Sociedade, que o 80-90% se xan da Abegondo, non? Eso tens que ir pouco a pouco e tratar de ir asentando o equipo, pois bueno, ver un pouco tamén como fixo, como decía, o Celta, que se mete ahora na Europa League, e ver como un Canteiráns está colocado aí arriba, pero hai que ir pouco a pouco e ter confianza nos chavales da Abegondo. Bueno, pues veremos que nos depara o futuro inmediato para o Depor. Decíamos que o Madrid pues xa lle terminou a tempada agás ese Mundial de Clube e o falaremos aquí en Radio Culleredo nas próximas semanas antes dese parón merecido de vacacións que lle imos dar tamén a Fernando Blanco. Fernando, a semana que ven falamos. Gracias, un saúdo. De acordo, unha aperta.